A Deputación, a través do INORDE, co apoio de Turismo da Xunta, impulsa a quinta edición da Xurés Bike Tour, unha proba ciclista en bicicleta de montaña que consta de dúas probas circulares con clasificación final nos concellos de Bande e Muíños, aínda que tamén discorre polo concello de Lobios e reúne a deportistas de toda Galicia e o norte de Portugal. E unha proba competitiva esta, de bicicleta de montaña, e 150, como digo, participantes, sobre todo de Ourense, pero tamén de toda Galicia e do norte de Portugal. Por lo tanto, o 7 e o 8, 2 días que vai facer posible que se pernote, co retorno económico e recoñecemento que eso significa estar 2 días na Baixa Limia e do Xurés, para que todos poidamos disfrutar, os que veñan poidan disfrutar, e temos un territorio que é digno de admirar, e por iso vamos da quinta proba. O evento contará aproximadamente con 150 participantes de diferentes provincias españolas e portuguesas. Disputarase durante os días 7 e 8 de xuño e trátase dunha proba competitiva en bicicleta de montaña dividida en dúas etapas para as diferentes modalidades e categorías, de acordo coa definición de cada unha delas, segundo a normativa descrita nese regulamento. Son dúas etapas pois super rompenpernas, a verdad que de metros de llano ten moi pouco, son bastante duras as dúas etapas. E nada, igual a como fixemos un pouco na estrade, sempre intentamos pois dar a coñecer este territorio, que bueno, ao final para a bicicleta é ideal, porque son zonas que por sorte, por desgracia, hai moi poucos vehículos, entón a xente sempre nos reclama iso, non? De pasar por zonas que teña moitísimo entorno natural e, pois, pouco tráfico rodado, entonces eu creo que é unha proba pois que esperemos que se consolide estes anos e que poida continuar un pouco esta liña que tiña que de participación, sobre todo eso, un pouco pois buscar a que a xente tamén se aloxe na zona do Xurés. Entonces, bueno, iso que esperamos con esta proba.